un segundo, porfa. Mira, thank you.
Benvidas a todas y a todos, un gusto ter a sala chea. Benvidas ao Carballo Interplay, que é o festival de contidos digitais e webseries máis importante do mundo, de fala galega, e tamén o máis importante da península e o máis importante porque estades vos aquí hoxe. Un festival de contidos digitais no que temos webseries, acabades de ver un tráiler con todas as webseries de todo o mundo que compiten este ano no Carballo Interplay. Temos youtubers, temos bloggers, temos instagramers, temos de todo. Nada, damos vos a benvida hoxe aquí, sei que madrugastes moito para poder estar en Carballo, así que nada, un saludo a xente do streaming que se está emitindo isto por Facebook Live a través da páxina do Carballo Interplay. Poderedes ver e compartir os vídeos en Facebook unha vez que cheguedes a vosa casa. Imos comezar xa coa primeira actividade desta mañá intensa e vou vos presentar a Bárbara e a José Manuel. Están por aí xa. Bárbara, José Manuel, de No Legal Tech. Benvidos. Gracias, María. Bárbara e José Manuel son abogados. Non o parecen, pero son abogados. Bueno, depende do día, depende do día. Teñen días de ser abogados. E vamos contar que pasa cando subimos, cando publicamos cousas en internet. Non me estendo máis, deixolles a eles a palabra. E nada, benvidos a todos e que pasedes moi boa mañá. Gracias, María. Bueno, bons días a todos. Nos tamén madrugamos para poder estar aquí, así que cando onte falábamos de como dar esta charla, enfocala a vos, que sodes un público bastante complicado, porque sodes semiadultos, usuarios case todos das redes sociais, supoño, de feito estábamos un pouco preocupados pensando terán móvil, pero xa vimos que todo o mundo estaba aí, tiqui, na pantalla. Quen non ten móvil, esa é a cuestión. Quen non ten móvil? A ver, que non... Aí, trouxeste os teléfonos? Aí ao fondo. A primeira idea era obligarvos a ler con nós as condicións de uso de Instagram. Sabedes o que son as condicións de uso dunha aplicación? Que levanta a mão quen sabe o que é. A ver, home, veña, que non me vou meter na cárcel. Que son as condicións de uso? Dime. Sí, eu non as lín tampouco. Que son as condicións de uso? A ver, que che dou un micro, espera. Con micro, eh? Esto como es de verdad. Como te llamas? Alma. Chámase Alma, que sepas. A ver, que son? É un documento onde se expón a aplicación ou o programa con como se ha formado, creo, tamén. Esa licencia de software. Sí. Es que non sei como explicarlo. Onde te explica o que podes facer e o que non podes facer, non? A ver, as condicións de uso son o contrato que vostedes con Instagram. Entón, podíamos lelo, son case 16 páxinas sen contar os enlaces, pero como María dixo que probablemente sairíades todos correndo, fixemos outro plantexamento da charla. Imos facer un Kahoot, que non sei se coñecedes que é. Sí, ben, guai, boa idea. Ou podemos ler as condicións de Instagram. Non? Kahoot. Vale. Pois, mentre metemos o Kahoot, e damos a benvida aos vosos compañeiros que chegan tarde, ou a xente que chega tarde. Un aplauso. Veña, a ver, o lío, que temos menos de 40 minutos. Collede os móviles, que sabemos que ustedes nas maos. Vale, alguén, a ver, escoitad un momento. Alguén sabe como
no sabe cómo se usa o cajón. A ver, aquí todos sabemos xogar a Simon Dice, ¿no? Sí. Vale, a ver. ¿Hay algún daltónico? No. Vale. A ver qué nos organizamos. Primero entrad en la página web kahoot.it. ¿Cómo fan os vosos profesores para que caledes? ¿Teñen un signo secreto? No. Chillan. Ah, paso. ¿No? É moi fácil. Vou dar 50 segundos para empezar o xogo. O que en 50 segundos consiga seguir as instruccións e entrar, xoga. A ver, que solo hai 11 persoas no xogo, eh? E creo que somos máis de 11. Chicos, chicas, profesores avergonzados. Quedan vos 30 segundos. Chicos, cando eu levante a man, todo mundo en silencio. Hai 46 xogadores, 20 segundos para o que queira xogar. Teño a man levantada. Sí. Sí, ¿no? Que se non xojades todo, tampouco pasa nada. Hola, xente de streaming. Estades calados en casa? Pois aquí non hai xeito. Haberá xente no streaming que tamén estará xogando, o sea que... Y aquí vamos por 77, hay que llegar a 100. Chicos, mirad, debo vos enseñar una cosa para aquellos que vayáis a dedicaros al tema de la tecnología y queráis ser programadores o informáticos. En las reuniones de programadores, o que se falle, cuando un levanta a man y pide silencio, todos levantan a man y piden silencio. Porque senón non podemos acabar a charla e ides quedar sen saber cousas. Entón, se eu levanto a man pedindo silencio, por favor, os que vexades a miña man, levantade a vosa e pedide silencio. Veña, damos vos 15 segundos máis para apuntarvos. Veña. Gracias. Bueno, penso que xa está, non? Valle. Vale. Alba, Estefi, Noemi, Lara, Rubén, Manu. Y de ser 10 segundos para contestar. ¿Vedes dende aí? Sube. ¿Para qué pensás que serve o teu móvil? 10 segundos. Como un despertador para facer chamadas e fotos, para despertar e chamadas, para despertar chamadas, fotos, chat, banco e comportamento. Bueno, ven. Os dous que dixeron despertador que saian fora da sala. Alguén que marcará a verde. Temos algúns micros por aí disponibles para que vos participedes tamén. Quén marcou a verde? Quén quere falar de por que marcou a verde? Ninguén. Aquí falamos nós. Claro que sí. Guapi. Verde, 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 rojo, verde. Para que vos fagades unha idea. Hoxe en día o móvil o que serve é para rastrearvos e averiguar o voso comportamento. Para os mercados e as multinacionais, basicamente. Por que falo de averiguar o voso comportamento? Como pode averiguar un móvil o voso comportamento? As ubicacións, coa xeolocalización. Se eu normalmente estou en Santiago, pero hoxe estou en Carballo,
alguén vai intentar averiguar con outro tipo de cruce de datos porque estou en Carballo hoxe. Neste momento Instagram sabe que estades aquí. Podes saber un móvil se ti estás triste ou alegre? Non. A ver, un momento, a ver. Que levanta a man quen pense que sí que pode saber esas Mira, cousas. Mira, aquel rapaz de ali, que está saudando coa man. Hola. Que Google fai uns meses meteu unha opción que era que se buscabas por depresión que xa che mandaba directamente a tratamentos contra depresión, que sí que sabe que estás triste, non? Moi ben, esa é unha opción, moitas gracias. Non acabamos hoxe. Instagram pode saber se estás triste? YouTube pode saber se estás triste? Gmail pode saber se estás triste? Coas suscripcións que ti faz e que recibes no teu correo electrónico? WhatsApp pode saber se estás triste? Non? Quen dixo non por aquí? Fundamenta a tu respuesta. Hola. Como te chamas? Como te chamas, por fin? Ainhoa. Hola, Ainhoa. Por que crees que WhatsApp non pode saber o teu estado de ánimo? Que se estás triste, se estás contento, se tes un bo día, se tes un exame? É porque debería saberlo. Vale, Ainhoa, non leo os términos e condicións de WhatsApp. WhatsApp registra absolutamente todas as conversas que vos tedes, todos os contactos que tedes, os momentos do día nos que escribides, se escribides pola noite e empregades as palabras cero patatero, suspenso, depresión, suicidio e demais, WhatsApp vai non saber porque está rastrexando as vosas mensaxes. En sábeo porque vos dechese ese permiso. A ver, a cuestión fundamental, os teléfonos chamanse teléfonos inteligentes, pero non é que sean inteligentes, é que nos damoslle moitísima información que nos que había antes non había posibilidad de dar, non? Antes era chamar, recibir a chamada e como moito mandar un SMS. Agora prácticamente é un ordenador e, por tanto, o ordenador, que é o teléfono que tendes, vai saber todo o que vos lle digades. E como usámoslo para todo, pois dicímoslle de todo. E por eso sabe todo. Esa é a cuestión fundamental. Nos temos o control do que il pode saber, porque non é unha inteligencia artificial, non é un robot, non é unha persoa, pero nos voluntariamente damos de todo porque queremos usar. Seguinte pregunta. Preparaos? O 75 que estáis xogando. Quen é Chinto? Pois vas gañando, Chinto. Laura, onde estés, a ver se o pillas. Alá vai. Seguinte pregunta. Que significa IG? Listos. A ver, esta é sencilla, Cuenta 60, 70... En serio? 10 persoas. Oh. En serio? Nos, que somos abogados, traballamos no mundo tecnolóxico, esta aventura empezou con YouTube, despois seguimos con outras redes sociais, un día decidimos ler todos os términos e condicións de YouTube. José estivo 3 semanas, 6 horas o día, 5 días a semana, para ler absolutamente todas as condicións de YouTube. As de Instagram, o cálculo que fixemos é que vai levar un poquinho máis. Entón, esa rede social que é tan chula, tan guai, cos filtros, que despois colledes os filtros de Snapchat, facedes os stories, cambiadeos de rede social e demais, é unha ferramenta moi, moi perigosa a nivel privacidade. Porque vos que pensades que subides a Instagram? Bueno, primeiro, é unha aplicación que se ides directamente ao vos ordenador, non podedes subir as fotos. Dende onde tedes que subir as fotos a Instagram? Dende o móvil, dende a aplicación. Quen sabe cantos permisos concededes a esa aplicación cando instalades? Máis de 3? Máis de 5? Ubicación, geolocalización, contactos? Por que quere Instagram acceder aos vosos contactos? Por que ten que Instagram suxerir amigos? Non coñecedes os vosos amigos? Non podedes buscalos? E cando subides, cando vos dades ya ese botón de más de facer a foto e accede a vosa galería de imaxes, que fotos pensades que queda Instagram?
todos os arquivos dos vosos dispositivos móviles. Home, vos pensai unha cousa. Cando instalades a aplicación e vos di, sale ese banner e divos instalan quere ter acceso á vosa galería. Nese momento il non sabe que foto vas subir. Polo tanto, ten que ter permisos pa poder coller calquer foto que teñades no teléfono. Eso non significa que vos digan, bueno, vou instalar porque quero subir esta foto concreto e penso que solo vai coller esta foto. No, técnicamente ten a posibilidade de acceder a todo o que teñades dentro do teléfono. Polo tanto, ide con ollo. E a que dentro do teléfono tamén tedes as fotos descargadas do WhatsApp, os pantallazos que mandades aos vosos amigos, as fotos descargadas de outras cousas. E por último, e antes de pasar de pregunta, a pregunta que vos estades facendo mentalmente, que non queredes verbalizar porque non tedes micro, sí, Instagram tamén garda os vosos stories. Non vos pensedes que porque son arquivos que outra persoa só pode ver durante 24 horas, non van estar guardados para cando vos sexades presidentas e presidentes do goberno, facervos chantaje e sacalas a luz. Entón, moitísimo cuidado coas cousas que subides, incluso os mensaxes directos. A ver, a cuestión é moi clara. Nos términos de Instagram, que é un contrato que vos firmades, aínda que non paguedes nada a fin de mes, como por exemplo se tedes a tarifa de datos, pon claramente que vos lle dades autorización e divos que eses stories os vai almacenar nos seus servidores e tamén se vos lle dades autorización a terceiras aplicacións para vincularlas con Instagram, como cando antes se quería facer os collages para subir varias fotos nunha sola foto, aunque ahora xa pode facer directamente Instagram, esa terceira aplicación tamén vos pediu uns permisos e eses permisos tamén acceden a ese tipo de información e se les agardaron, pois ten aí, les en turno na... Tú non a vas poder recuperar porque lle deches autorización. Chito, baixaches posicións, hai que ser máis rápido. Laura aí, manténdose. Moi ben. Seguinte pregunta, vai de Instagram. Ollo. E descaer todos nesta pregunta. Todos. 30, 40, 50, 60, 70, 80. Chachi. En serio? A ver, cantos de vos ten 16 anos? Desde... Vale, o Fondo Norte ten 16. Quen ten 15? Maioría. Quen ten 14? Moi ben. Algún de 13? Algún de 12? Vale, pois os de 12 non podedes ter Instagram. Borradeo. Claro, a cuestión que vos vou preguntar agora borradeo. É que tendes que mentir si ou si para non quedar mal. Se tendes 13 ou máis, fixestes agora a conta ou tú estes? Esperaste en algún momento a ter esa idade? Vos cando colleste o teléfono instalástele, punto, non? Ni siquiera preguntastes, nin sabiades que había unha edad mínima para poder ter a aplicación. Vos dixestes, está na aplicación na Google Play ou na de Apple e descargástela. Que saibades que hai que ter 13 ou máis. Cal é o problema desto? Evidentemente, Instagram non vai ir a vosa casa e vos vai desinstalar a aplicación porque non teñades a edade mínima. O que pasa é que se despois hai calquer problema con eles, e les van dicir, no, mira, que esta persoa non cumple os requisitos do contrato, polo tanto, nós non imos ter ningún tipo de responsabilidade, e quen vai ter a responsabilidade é ela. E no vosso caso, que aínda sodes menores, van ser vosos pais, o sea que os van crujir ben. O sea que tende cuidado con eso. Bueno, Chinto desapareceu da lista. Deixaxe de xogar, Chito. Parrocho no número 1, Laura e Ainhoa tamén desapareceron. Bueno, Romualdo Gamepla. Bueno, ben. Última de Instagram. Preparaos. Veña, va. Esta xa bola respondemos. Noventa. Pero a ver, menuda sangría. Menuda sangría. A ver, veña, un poquinho de calma.
Se o gracioso non é, non é que contestedes, que xa sabemos que contestades mal. O gracioso que escoitedes o que dicimos para que contestedes ben pa seguinte. Home, sabemos que nos está destroleando, eh? Tampouco somos, a ver, somos abogados, macho. Por que marcamos depende e non todo que a priori debería ser a resposta? Porque vos, primeiro, podedes controlar a información que subides a Instagram, tendo un mínimo de sentido común, mínimo. E segundo, porque os permisos de Instagram poden revocarse. Que Instagram exixa que ti teñas activada a geolocalización non significa que ti despois non podidas ir pantalla de teléfono, ajustes, aplicaciones, permisos, geolocalización, quitar. E xa está. ¿Eh? Que teño quitada o acceso á galería, cámara, os contactos e a localización. Que... Perfecto. Que aínda non subi ninguna foto a Instagram. Nos temos Instagram, o que temos nas aplicacións quitados todos os permisos, eso damos acceso ao arquivo para subir algunha foto ou facer a foto directamente dende a cámara, que sería a forma responsable de utilizar Instagram. Aí queda. Se queredes, colledes o consello, se non, xa pringaredes. Cambiamos de rede social, vale? Tedes algunha pregunta de Instagram? Algo que irades? Sí. Podedes pasarlle un micro a aquella rapaza? No. Ou rapaz. No, era outra cousa. Ou que, a ver, que como te chamas? Diego. Hola, Diego. Ei, vamos a escoitar a Diego, silencio. A min dame igual que 4 pelajatos me vexan as fotos de Instagram. Pero porque a ver, esas fotos... Sí, escoitamos. Esas fotos que van a ver os 4 tipos que están detrás de Instagram, porque máis xente... A ver, é que isto... Os que me siguen, pero na máis. Non. Non, escoita, é que isto é unha cosa que... A verdade é que pensamos en preguntar, bola, pero dixemos, va, é demasiado cedo para meternos con esta historia. Vos quen pensades que é Instagram? Unha empresa. Sí, é unha empresa. É unha empresa. Vale. Pero unha empresa solo ou moitas empresas? Son varias. Vale. Pero hai tan... Escoita, e as empresas que fan? Ganar cartos. Sí. Non? E tú darlle o material para ganar cartos. Sí. E tú levas algo? ¿Eh? Tú levas algo de cartos? Ai, non. Non. Pero... Pois xa tes a resposta. Que ganen esos cartos? Claro, pero... Mira, o problema non é quen ve esas fotos. O problema é quen ten acceso a esa información, que é algo que ti non vas saber, nin vas poder controlar. O segundo problema é por que hai ese interese en guardar os teus datos, non só as imaxes, non falo só das fotos que ti fagas, que poden ser mellores ou peores, as miñas son moi malas, por exemplo. Pero é a información que ti deixas en mans alleas sobre a que ti non tes control. E terceiro, o que si debería preocuparte cando fas imaxes, que é cousas que os menores de 25, non vou falar de adolescentes, menores de 25, nunca teñen en conta, é que cando ti fas unha foto, moitas veces non sabes só ti na foto. Porque eu descubrín no Instagram, eu estou estudiando, no tempo libre que teño, nunha biblioteca, a unha rapaza que eu seguía, que fixe unha foto miña e subí unha rede social. Entón, cando traspasas certos límites que non te des en conta, cando facedes esas fotos, non é só quen ve a foto, é que imaxe sae nesa foto. Se son menores, porque estás nun parque facendo un selfie, se estás nun medio de transporte e aparece algún famoso e lle fas unha foto sen o seu permiso, se ti fas unha foto unha persoa desconhecida, se eu chego agora co meu Instagram e fago unha foto de vos, ti non controlas onde vai esa información. Entón, o problema está moi ben explicado o que ti dicías, e que a mí non me importa que 4 pelagatos vexan miñas fotos. A mí tampouco, pero ten moitísimo cuidado coas imaxes que ti mostras. Non só túas, que ti co teu corpo podes facer o que queiras, sí, senón do resto da xente. Bueno, Instagram di, sabedes que hai unha serie de cousas que non se poden publicar en Instagram, non? Sí. Publicanse igual, sí, pero despois pasache o de sempre, non? Que che as borran e tú cabreo monumental, non? Non sei se sabedes a problemática esta que houve con... A verdade que non sei se estuvo en Operación Triunfo, nun programa distes, un rapaz que sacaba unha foto aí que se iba a dar un beso co seu mozo e tal, e que Instagram ya reportou, non?
Vale, aunque objetivamente tú ves a foto e non ten nada malo, porque non é nada malo, se ves as condicións de Instagram, di que non se pode facer ningún tipo de fotos que faga referencias a cuestións ou insinuacións de carácter sexual. Esta, porque temos a mente moi sucia, porque tú ves a, mente, a foto e non pasa nada. Pero, sin embargo, Instagram dixo, bueno, o seu solo criterio é sin pedir permiso, nin decir nada, dixo, pois la borro e a toma por saco. Entonces, eso é a cuestión que tendes que respetar. E a mellor a ti dache exactamente igual, pero unha persona que sí que, porque vivimos nun mundo interconectado, é que a súa relevancia derive de estar en Instagram, o feito de que che borran a conta pode che causar un perjuicio bastante importante. Entonces, esas cousas hai que sabelas. Gracias, Diego. Bueno, Chinto parece que non vai remontar. Cambiamos de rede social. Oito segundos. A ver, a ver. Esta pregunta ten truco. Primeiro, porque queríamos dar unha oportunidade de que Chinto volver á cabeza. Xa veremos os resultados. E segundo, porque hoxe en día, cando pensamos en Facebook, pensamos en moitas cousas. Entón, os 33 que marcaron a Mark Zuckerberg, que ademais saen nas noticias últimamente, moi ben. Os 21 que marcaron o FBI, moi ben, porque de feito o FBI está investigando as actividades de Facebook en territorio americano, entón, ben. Os 6 que marcaron Candy Crush, o mellor que non sei, o sea, para facéselo ver. Son os 6 que quedan xogando a Candy Crush. Pero ben, porque Candy Crush conseguiu a viralidade que conseguiu a través da rede social de Facebook, aínda que son empresas distintas. E os 12 que marcache des privacidade, moi ben. Quen marcou privacidade? Quen marcou privacidade? Só pode haber 12 mans, eh? Agora non subades o carro. Casi todos rapazas. Non quero dicir nada, eh? Pero... Bueno, rapaces, claro, rapaces. Por que pensades en privacidade cando pensades en Facebook? Un voluntario ou voluntaria? Martín. A ver, escoitamos a Martín. Por el escándalo que tuvieron ese, de no sé qué de los datos. E que escándalo ese? Ahora tens que falar, macho. No. Veña, dalle. Vale, Martín. Pues no sé, algo que salió en las noticias. Bien, bien, te veo informado. Un aplauso para Martín. Pois o escándalo ese... O escándalo ese que saiu nas noticias, ao final non é tan escándalo, porque basicamente é que unha empresa que traballa con Facebook e que paga Facebook para acceder a unha información, empregou esa información para uns fins que os usuarios non estaban informados, nin que fose unha novidade con Facebook. A ver, vou explicar brevemente, pois que non sabedes o que pasou. A cuestión é que esa empresa que se chama Cambridge Analytics, pois é unha empresa que está no ano 2015 dixo a Facebook, oye, mira, teño unha encuesta aquí que quero facela, necesito 300.000 persoas que me poidan usar. Podo pola nos perfiles de Facebook que me admitan, e dixo o de Facebook, vale, a mí me parece estupendo. Fixérona, despois Facebook dixo, mira, isto non o podemos facer porque nos veu o goberno e dixo que nos iba a multar, entonces tens que borrar esa información que recoletaches. E dixo, lle cambie, me parece estupendo, la borro. E que fixo, non a borrou. E utilizouna, entonces ahora descubriuse e venlle todo o marrón encima. Por eso vos decía antes que cando subides algo a internet perdedes o control sobre il, porque hai outra persoa que o ten, entonces fai o que quere. E todo radica en que nos lle dixemos a ese cuestionario, sí, lo quiero hacer y te dejo que me rastrees todo lo que quieras. Ese é o problema fundamental. Non é que Facebook non roubara os datos, non é que Cambridge Analytics non roubara os datos. Nos demos de permiso a Facebook para que Facebook lle dixera a Cambridge Analytics. Me parece moi ben. Entón, hai que ter en conta, eles teñan a culpa, vale, porque fan algo que non poden facer, pero inicialmente nos demos de permiso para que o fixeran. Entón, é como se eu che presto a ti o coche e despois ti vas co coche e roubas un banco. No momento inicial de conseguir o coche, eu teño permiso para andar co coche. O que faga despois é diferente. Polo tanto, antes de facer cuestionarios, de facer xogos e de todas estas cosas que hai en Facebook, perdede 30 segundos para máis ou menos decir, bueno, si, no, depende.
E se o queredes facer ben, pero polo menos que saibades un pouquiño onde vos estades metendo. E se non os seis que quedan do Candy Crush, pois... Que sigan xogando. Que sigan xogando. Oye, que sepades que meu irmão vai na pantalla 2000 ou algo así. ¿Eh? Aroa, sí, segunda posición, recuperando. Parrocho, quen é Parrocho? Non está Parrocho, é do Aí, no medio. Que se levante Parrocho. Que se levante, que se levante, levante, que se levante, que se levante. Chicos, un exemplo claro do que supón a presión social. Él non quere levantarse. Todos os que temos a súa información sabemos quen é, onde está, que aspecto ten, máis menos, pola luz, a idade que pode ter. Facemos un movimento para obligalo a facer algo que él non quere e acaba levantándose. Isto é exactamente o que pasa nas redes sociais. Diego, non subas fotos. Veña, seguinte pregunta. Veña, que xa queda pouco. Ahora vai. Non sexades impulsivos. A ver, home, é que... Pero... Chicos, para nós isto é un fracaso. Porque non estaba desescoitando. Antes xa dixemos que Facebook non rouba os datos. Somos nós que damos os datos. Eu creo que vos sodes os típicos que das os examen con chuleta e copiades a que non é, macho. Porque... Non, que eles non fan chuletas. A ver. A ver, unha curiosidade. A ver, silencio. Isto é unha curiosidade porque non xa hai tempo que deixamos o colegio, entonces queremoslo saber. Inda se fan as chuletas nos BIC? Sí. En serio? A ver, non oiremos profesores, eh? É que ademais tedes unha resposta que é non e outra que é que non. Non, as redes sociais non rouban os datos por unha premisa básica, é que non lles fai falla roubar nada. Google sabe cando é o meu cumpleanos, cando son os cumpleanos dos meus amigos, canta familia teño, con que me escribo, a que horas me conecto, que tipo de noticias vexo. Eu viaxo moitísimo, estou todo o día recibindo hoteles, avións e demais. E vos, exactamente o mesmo. Entón, cando saen esas noticias, que os medios ás veces pois fan o que poden informando, de Facebook rouba os datos de tal, non sei que, Facebook non rouba nada. Somos nós que damos esa información. Entón, sede moi conscientes da información que poñedes, por exemplo, estou de vacacións, foto na playa, taca. Se alguén sabe que na miña casa está en Santiago porque fago unha foto e aparece a catedral, estou na praia, pois como mínimo vou tardar unha hora en chegar á miña casa. Que me di que non vai haber alguén que entre na miña casa a roubar? Moi fácil, dicía. A ver, quen dixo moi fácil? Como te chamas? Juan. A ver, Juan, por que dis que é moi fácil? Esperas a chegar á casa para subila, xa está. Sí, claro, eu espero sempre. Estou no momento de digo, no, mira, la voy a subir cuando llegue a casa. Todo o mundo sabe que sacámola e subímola ahora, porque se non a subís ahora xa copia. A ver, outra intervención, sí. Dadesle o micro. Pero eso es fácil, le sacas una a la chapita esta que te ponen de la alarma y ya está. Ya sabes que tienes alarma, ya no... ¿Tú sabes cuánto cuesta una alarma para casa? Ah, no. Pero la chapa, si no tienes la alarma, hay veces que la chapa te la dejan. Hombre, o normal o... Ahora que funcione es otra cosa, pero... A ver... Non por favor, quero... o premio damos xa este rapaz. Non vos quero fastidiar, pero sabedes que... Yo lo acepto. Sí. Vale. Bueno, por certo, que a organización do Carballo Interplay vai dar un premio, o primeiro e o segundo. Así que, Chinto, se queres conseguir ese premio, vas ter que estar rápido. Hai que ganar, Nerea.
E nos temos un premio sorpresa que vai gañando o rapaz da chapa, que os aibades. Veña, a seguinte de Facebook tamén. Chicos, concentración, foco, silencio, móviles. Non vos confundades de cor, por favor. Que pon a vez que vos deixan usar o móvil, macho. Pero a ver, quen é Nico? E aquí imos cambiando. Nico. Nico, alí. Moi ben, vas gañando. Non vale que estades xojando xuntos vos, eh? Bueno, me da igual. Por que non hai ningunha rapaza aquí, chicas? Que? Sí? Nico? No. Killer? Nico, Nico, ni. Pois veña, que vas de terceira. Bueno, cara libro e Facebook. Facebook. Cara libro. Facebook. Era un chiste. No. Chicos, esta sensación debe ser a dos vosos profesores cando a maioría da clase aproba o exame. Ou algo así. A ver, que pasa se borro a miña conta? Alguén se preguntou algún día, vou borrar a miña conta de Facebook? Nada, non pasa nada. Pois efectivamente, non pasa nada. E máis, primeiro, para borrar a conta de Facebook, intentadeo é super complicado. Hai que facer un máster. Tens que facer un máster de Facebook. Segundo, aínda que borredes a conta, Facebook vai vos estar recordando durante 30 días seguidos. Estás seguro que la queres borrar? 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 E tedes que volver a confirmar esa petición. É dicir, se eu pido Facebook, bórrame a conta, pero non volvo a pedilo en 30 días, esa conta non se borra. E non vos parece extraño que no supuesto de que conseguiches borrarla, dis 6 meses despois, va, veña. Ahora seguro que Facebook cambiou, está todo super guai. Sí. Volves a entrar, está todo exactamente igual. Eso significa que en realidad non se borrou. Eso deixou de estar visible. Pero está aí, atén todo, eh? De feito terás, ao mellor, 200.000 notificacións, porque a xente seguiuche mandando cousas e il seguiu nas guardando porque sabe que vas volver. Estamos enganchaos. De feito, por exemplo, con WhatsApp, se ti eliminas a túa conta de WhatsApp, non se quitas a aplicación, se eliminas a conta, que son dúas cousas distintas, a xente xa non pode enviarte os WhatsApps. Pero se ti eliminas a aplicación, pero non borras a túa conta, pois van quedar como un check. Enviados, pero non lidos. E a xente vai pensar que non lle facedes caso, como o caso da miña nai, por exemplo. Nico! Oh, yeah. Perra de Satán. Estás xogando Perra de Satán? Que ilusión. Eu sou superfan. Parrocho, ponte as pilas. Ay. Veña, última de Facebook. Chicos, silencio. Concentraos. Ollo coas cores. ¡Oh! Esta non era de Facebook. Bueno, moi ben, porque pensamos que alguén ia marcar el correo gallego. É verdade, eh? Moi ben. Puxemos a opción do correo galego porque dixemos, son rapaces, van nos trolear seguro. Pero bueno, non nos troleastes. É curioso, porque cando preparamos esta pregunta, estábamos pensando quen podería ser un referente de YouTube. Eu negábame a poñer el Rubius. Eu dixen, non, imos poñer a algunha rapaz, a algunha muller, Yellow Mellow, non sei, alguén comprometido cos dereitos, tal, non sei que, non sei canto. E buscamos a lista das 20 canles en español, bueno, de youtubers españois, que teñen máis seguidores. E os 10 primeiros son homes. Así que, bueno, puxemos el Rubius. Non pasa nada. Bueno. Vale, isto non ten moita máis ciencia, evidentemente. Claro. Todos conocedes YouTube. E todos usades YouTube dunha ou doutra maneira. Nico, pasate o micro a Nico, por fin. Nico, que é YouTube? Explícame nas túas palabras. Un sitio para ver vídeos. Un sitio para ver vídeos. A ver, isto é un 6 sobre 10. Queres unha segunda oportunidade ou...? Non. Non, te plantas. Vale, gracias.
Un sitio para ver vídeos. ¿Diego? Diego quiere hacer una intervención. Gracias, Diego. YouTube es un sitio donde ves a vida de los demás, como Instagram también. Pero, ¿qué pasa? En vídeo, a gente suben cosas en plan, mira, vale, mira qué feliz mi sí vida. Os blogs. Cosas de esas, ya sí está. Os blogs. De, os mira, blogs. Estoy almorzando tostas con leite de avea. Y ahora, ahora voy a duchar. Y ahora voy a sacar o can. Claro. Sí, os blogs, os youtubers o que fan. Cosas que no nos interesan a menos de que tenga una desgracia. Sí, vamos a escucharlo, venga. A ver, hay una segunda intervención sobre YouTube. Chicos, por favor, guardad silencio porque si no, no escoito. Hola, ¿cómo te llamas? Pablo. Adri. Pablo. Pablo, vale. Que no escoito. A ver, que te veo que estás copiando con móvil, ¿eh? No. Busco Wikipedia, YouTube. Dalle, dalle, Pablo. Es un portal de internet que vale permite... Por lo menos disimula, hombre. No leas. A ver, ¿qué de internet de YouTube? A ver, veña, di. Un portal. Un aplauso, veña, que es un portal. Espera, espera. A ver, espera, un segundo. Locamente, tercera intervención. ¿O teu nome? Estremil. Va, plus thousand, va. El YouTube es no pasa nada, nos también somos youtubers. No, a mí dame igual. A mí también. A mí. Dime, ¿qué es YouTube? A ver, YouTube, como dijo Pablo, es un portal de internet en el que subes ti vídeos por visita, ganas X cartos. Depende. Tienes que verificar o partner. A las 4.000 visitas, verifícalo. Y a los 1.000 suscriptores, entregan en su casa. Oh, yeah. Muy bien, muchas gracias. Los taos en barro, toma, los taos en. Efectivamente, YouTube es un portal de internet que mayormente o que sirve para que a gente suba vídeos o comparta vídeos, imágenes de audiovisual, música. Ten moitos usos positivos, puedes aprender muchísimas cosas en YouTube, idiomas, puedes conocer a gente de otros sitios, puedes ver ciudades. ¿Vos pagades por empregar YouTube? ¿Coñecedes algún tipo de conta premium, por ejemplo, para YouTube? ¿Quién dijo sí? ¿Quién dijo sí? A ver, tenemos aquí un... La verdad es que yo mico que dijo que pagaba por usar YouTube. Pero imos deixar a vosso compañero porque se non, non coñece xente. Eso desmoitos. O de vermello, verdade? ¿Podedes pasarle un micro? ¿Cómo imos de tiempo? 10 minutos, vale. Hola, ¿cómo te llamas? Lucas. Hola, Lucas, dime. En Estados Unidos hay un servicio llamado YouTube Red que sirve para descargar vídeos, creo, y los audios. Y puedes bloquear el dispositivo y el vídeo sigue. Efectivamente. Muchas gracias. ¿Y en España puedes usar? No. Bueno, bien, yo sí, bien, pero en Europa no. Normalmente no. No, non está habilitado. De feito, esta opción saiu en YouTube por todas as queixas que había dos usuarios, porque Estados Unidos, bueno, é un país que ten moitas cousas malas, pero ten unha boa, que as persoas están moi concienciadas das súas liberdades individuais. E moitísimos usuarios protestaron e provocaron que YouTube habilitara este tipo de sistema, que en Europa, como somos así, non existe. De feito, en Estados Unidos nos temos unha guía en YouTube para... un dos nosos proxectos era chegar ás redes sociais, a parte legal das redes sociais, a xente que non vai ler as condicións na súa vida, como vos, por exemplo. Entón fixemos 10 vídeos con distintos youtubers en Galicia que falando de cada unha das partes. Preparamos un vídeo, unha guía para pais que deixan alegremente os seus fillos cos vídeos de YouTube, e cando estábamos preparando a de YouTube Kids, que é unha plataforma tamén en Estados Unidos, son vídeos para menores de 6 anos, era? Sí, son para máis pequenos. Para os pequenos, son vídeos que non están supervisados por ninguna persoa humana, están supervisados por algoritmos en base a comentarios e a información que reciben. E había un vídeo de princesas Disney
que consistía básicamente en princesas Disney volándose la tapa de los sesos para nenos de 6 anos. E había outro vídeo que non sei que chegamos a ver que falaba do gen gay para nenos de 6 anos. Que as nenas son así e así, e os nenos son asa, asa, e despois o gen gay. Entón, bueno, fixemos unha crítica, que non debeu chegar a moitos sitios. Tede coidado cos vídeos que vos pensades que estades accedendo libremente, porque moitas veces estades seguindo... Eses vídeos que se vos amosan en YouTube seguen un patrón. Se ti es unha persoa de esquerdas, animalista, ecologista, comprometida, só vas recibir unha parte dos vídeos que hai en YouTube, cando está en modo automático, esas suxerencias que fai. E podes chegar ao risco, o sea, podes chegar á situación, e ti correr o risco de pensar que o mundo é así. Eso de cor verde, en este caso. Se tis unha persoa violenta, que lle gustan, pois non sei, as peleas de perros, boxeo, non sei, cosas violentas, a xente que vai por aí rompendo os coches e demais, tamén recibe só esa información. Entón, YouTube é unha fonte de información audiovisual, como indicaba o voso compañeiro, que, bueno, que tamén segue unha serie de patróns en base aos vosos gustos. A ver, temos aí unha pregunta. O chico de Instagram, o non chico de Instagram. El que tiene bloqueada a cámara. O único. A ver, que en realidad... Hola. Que o que fai YouTube para suxerirche os vídeos, antes sí. Era por un algoritmo que ia en función dos comentarios, a duración do vídeo, dos suscriptores que tiña o canal. Pero agora que desde fai uns meses o que che suxire está suxerindo os vídeos é unha rede neural que o que fai é meterche os vídeos en función dos que ti estás vendo e vai aprendendo ao longo do tempo. Claro, iso é o que lle chaman o algoritmo, a araña de Google, o Spider. É distinto. O algoritmo non é unha rede neural. Non, pero... a rede neuronal está formada por algoritmos. A rede neuronal é como... É distinto. É a parte lista algoritmo. Pero é tamén que fai un día ou dous que houve un tiroteo nas oficinas de YouTube. Espera un momentiño. Chicos, temos 10 minutos, queremos acabar a presentación. Vos queredes saber quen gaña? Gracias. É iso, que fai un día ou dous que unha youtuber que tiña poucos suscriptores que fixo un tiroteo nas oficinas de YouTube. Sí. Vale, gracias. Sí, un animalista, sí. Vímolo nas noticias. Nico, confiamos en ti, eh? Querías facer unha intervención? Vai ser super corta. Sí, vale. Nico, concentrada. Hola, buenos días. Hola, ¿cómo te chamas? Antonio. Hola, Antonio. Mi pregunta es... Una pregunta. Pero no hemos estudiado, que sea fácil. Ah, pues entonces mal vais. Falando antes de la privacidad y de quién puede entrar y quién no, dependiendo de la edad, referido a Facebook, pasa igual, porque digo yo cuando me hice Facebook, claro, evidentemente no tenía esa edad, pero igualmente me lo hice. Pero ni a mitad de los que están ahí. Claro, sí, pero mi duda es, leyendo los términos de Facebook, te pone que si tú no cumples los determinados puntos, se te borra esa cuenta. Y evidentemente Facebook no es tonto y sabe que tú no tienes esa edad por las fotos que tú subes. ¿Por qué no borran esas cuentas? Porque no le interesa. Estudiamos el mismo libro. Sí, o cada libro... Os copiasteis. Plus. Claro, é unha pregunta moi boa. ¿Por qué se ti non cumple esas condicións non hai algún tipo de sanción? Porque non les interesa. Porque se Facebook di, teño información sobre 4.800 millóns, trillóns de humanos do planeta Terra, ninguén lle vai preguntar, pero que o mellor algúns son menores, o mellor é que non cumple as condicións. Eles o que queren é traficar, entre comillas, por volume. Entón, se eu teño 4.000 chorrocientas, pois é moito mellor que ter 4, porque resulta que 3.000 chorrocientos menos 4 non cumplen as condicións. Sí, non é que sexa, bueno, sí, é ilegal e ademais como as corporacións como Google están por riba dos gobernos, que son os que teñen que facer cumplir as leis, hai un problema legislativo para obligarlos a cumprir, porque ninguén quere deixar a súa población sen Google, porque se xoga moito, a nivel político falo, a ver, pero se usaría sancionalos. A ver, para matar acabamos explicando isto. A cuestión é que tú cando te das de alta en Facebook estás facendo un contrato, sabedes o que é un contrato, non? Vale, un contrato é un texto onde unha persoa di eu vou facer unha cousa, outra persoa di eu vou facer outra cousa e intercámbianse algo. Facebook dixe,
Se tú cumples isto, eu deixoche entrar e usar a miña plataforma con todas as súas ventaxas que ten. E el confía en que tú dis que sí. E que dis que sí e que cumples o que estás dicindo, porque no outro párrafo dixe que tú estás obligado a que a túa información sea veraz, exacta e actualizada. Entonces terías que pôr a información de verdad. Sin embargo, se non a pos, estás incumplindo o contrato. Co cal, se pasa calquer cousa, Feiru vaiche por o papel diante, vaiche dicir, mira, rapaz, non cumpliches o que estaba aquí, a min agora non me pidas explicacións. Entonces, é unha cuestión nosa de, claro, de aceptar o que nos están pedindo iles. Non é que técnicamente, iles o que estaría incumplindo aquí con Facebook serías ti. Claro, tú é o que estás incumplindo con Facebook. Ti é o malo, Antonio. Nico, preparada, A última, veña. Acabou. É a última, non faltaba. Ah, oh, estamos já, vale. Tedes canle en YouTube. Que pringaos, de verdad. Que pringaos. A ver. A ver, veña que xa acabamos. Unha pregunta sinxela, entón xa, despois xa sabedes por que vos equivocastes. Cantos de vos ten unha conta de Gmail? Que levanta a mão. Vale, pois todos os que tendes unha conta de Gmail tendes un canal de YouTube. Pringaos. In your face. Bueno, quedamos en tempo, vamos ver quen é o que ganou. Non, última. Última. Nico, confiamos en ti. María, non hai máis, son 10. Isto como os exames. Última intervención, imos ver os resultados, despedímonos. Xa. Non, culpa vosa por non estar calados ao principio. Botade ya culpa porque chegaron tarde. Ui, que extraño. É broma. O outro día, sí. Vin que un home que traballaba en Vodafone, sí, comprou como como información que tiñan algúns usuarios. Información, datos, apareciulles contas. Por donde iban, a que hora, non sei donde. Pregunto eu, unha persona, pa que quere comprar iso? Pois pa demostrar que se vende, por exemplo. Mira, por exemplo, vou vos por un exemplo moi, moi gráfico. Había un político en Alemania que quixo saber o que a súa compañía de telefonía sabía, neste caso era a T-Mobile, que é, como digamos, a compañía máis grande de Alemania, e pediulle información a T-Mobile, porque ahora a legislación obliga os prestadores de servicios a que, se alguén a pide, que che dé a información que recapta a dúa. Vos sabedes que o vosso teléfono móvil, para saber se tendes notificacións, se hai chamadas ou mensaxes, ten que mandar unha señal á antena e recibea. O móvil, faino cunha frecuencia de cada 30 segundos, un minuto, manda unha señal e pregunta á antena. Oye, mira, teño algo novo, se o teño, mándamo e descárgamo e avísamo. Pois pues, il recolleu toda esa información, a compañía solo lle deu a dos seus últimos 6 meses, porque é a que está obligada a conservar, e deronlle como unha friolera de, non sei se foron, 5.000, 7.000 folios sobre o que pasaba. E despois il, cun programa informático, fixo un rastreamento a través dun mapa e podíase ver a súa vida nos últimos 6 meses. Porque onde se movía o móvil, movíase ele, era un puntiño no mapa e podías ver toda a súa trayectoria, como iba da casa ao traballo, do traballo á tenda, e estaba perfectamente traceado. É dicir, a compañía de telefonía, neste caso, sabía perfectamente onde estaba esa persoa en todo momento, a toda hora, mentras o móvil estuvese encendido. Por tanto, que engañou? Nico, toma, moi ben. Nico Paco van ter un agasallo por parte do Carballo Interplay, que está aquí. Nico está aquí. Paco. Que veñan Nico e Paco. Que veñan Nico e Paco. Rápido. E nos imos despedirnos xa. Se alguén tem algunha pregunta, que sempre quedan preguntas finais, mandádenos un mail que estamos encantados de contestalas. Hola, Paco. A ver, quen é Aroa? Tes, vale. Que suba tamén ao terceiro, terceira, Aroa. Bien.
Bueno, e para a próxima podemos ler todos xuntos as condicións de Instagram. Que vos parece? Subí. María, moitas gracias. Dalle un aplauso enorme a Bárbara Román e a José Manuel Saní. Gracias, chicos. E vamos pedir un aplauso non menos grande para Nico, Aroa e Paco Eltramos. Vamos darlle este a maravillosa camiseta do CIP e uns cromos coas mulleres que este ano homenaxea o Carballo Interplay, que son pioneiras da tecnoloxía e do audiovisual, e que veredes os seus nomes por aí nas estreliñas do chan, e podes entrar na nosa web e descargar os cromos tamén se queredes. Así que, parabéns. As tallas podemos... Bueno, aplausos, ¿no?, para todos. Bueno, faltan uns cromos, dochos logo, vale. Ben, pues nada, moitas gracias a todos. Foto? Todo mundo? Vale. Instagramers. Ben, pues moitas gracias. Eles teñen, o, como pongo aquí no seu logo, No Legal Tech, que é o seu despacho, empresa, consultora de temas legais e internet. Bueno, xa vedes que son uns cracks. Se algún día precisades un abogado para esas cousas que subides a internet, pois aquí os tedes. Ben, pois nada, dáenos 5 minutos, moitas gracias a todos, dáenos 5 minutos para dar a benvida aquí aos seguintes participantes na mesa que ven agora, que sodes vosos protagonistas, ademais. Nada, 5 minutos, estamos de novo con vos. Gracias.